Foi o propio presidente da Deputación coruñesa, Valentín González Formoso, acompañado do deputado responsable da área de plans e cooperación cos concellos, Xosé Regueira, o encargado de explicar as principais novidades do Plan Único para as anualidades 2017-2018. En total investiránse uns 166 millóns de euros. Segundo o presidente do organismo provincial, trátase dun investimento histórico, o maior orzamento contemplado nun plan na historia da Deputación. Decir que para este ano 2017 remataremos cunha inversión en concellos de 90 millóns de euros só no Departamento de Plans. Solo chamar a atención de que a Deputación de Lugo ten 77 millóns de euros de presuposto total, a de Ourense menos. A Deputación da Coruña vai dedicar aos concellos da provincia para inversións e gastos 90 millóns de euros no ano 2017. Entre o 17 e o 18, un mínimo xa garantido, que se aproba o venres, de 166 millóns de euros. Un aspecto este que tamén foi destacado polo deputado responsable da área de plans e cooperación, Xosé Regueira. Segundo el, o Plan Único é un instrumento pioneiro para artellar as relacións da Deputación e os concellos. O plan que naceu ano pasado é un instrumento que nós considerábamos óptimo para a relación cos concellos, pioneiro, eso sí, pero o plan chegou e o plan vai se quedar. Eu creo que ademais o plan é un plan que suscitou debate xa no ámbito de outras organizacións e administracións para que este plan se replique en outras administracións. E máis, este plan vai dar a posibilidade aos concellos da provincia da Coruña de planificar os seus orzamentos de cara ao ano 2018 xa agora mesmo, é dicir, vaise darlle unha posibilidade aos concellos de que moi pronto poidan aprobar orzamentos municipales para o ano seguinte xa coa consignación inicial da Deputación totalmente asegurada. Dese total de 166 millóns de euros, máis de 13 millóns corresponderánlle aos concellos das comarcas do Barbance e Muros Noia.